Radio Líder Santiago achegase ata Carballo. E sempre que vimos a Carballo temos que pasar polas delicias polo centro comercial Bergantiños para disfrutar das delicias que ofertan aquí. O nome xa é unha declaración de intencións. Iris, moi boas. Hola, boas. É a responsable deste establecemento que levas pouco tempo a Francia. Sí, levando eu desde marzo, pero bueno, xa traballaba aquí, entonces xa coñecía un pouco o que é pois unha dinámica, a clientela un pouco que demanda. Eu si puxe un pouquiño máis de comida ahora en carta. Sí. Vin que a xente aquí demanda moito pois comida rápida, en plan, pois está facendo os seus recados e, bueno, que desde así de tapas e tal. Despois, bueno, especialicéme nunha hamburguesa de ternera, sí, que lle chamamos de feita deliciosa, está riquísima. Leva cebola caramelizada, tomate confitado, rúcula e queixo ahumado. Estou atendendo ben porque vai ser o que vou comer hoxe aquí. Artesán, moi rica. Recomendo a todos os que pasen por aquí a probala. Vale. Racións, hamburguesas, comida de racións de feito, as albóndigas son caseras, raso casero. Riquísimas tamén as albóndigas, de feito receta de miña nai. E tamén todo aquel que as probou quedou encantado. Bueno, que tal? Dende marzo collendo as rendas de un negocio como este. A ver, que balance? Sacrificado, o sea, é diferente a ser empleado, claro. Pero, bueno, ten a súa gratificación, ver que o cliente marcha contento, ver que tes a túa recompensa. Moi contenta. Bueno, estamos falando da hora de comer, de merendar, porque agora recordamos o horario, pero tamén funciona moi ben coa primeira hora da mañá cos almorzos. Sí, algo que ten aquí éxito de feito é a tortilla. ¿Sí? Tortilla, témola desde as 9 da mañá, 9 menos 10 xa, alguna vez xa ven algún cliente en plan, xa vexo que tes aí, que estás aí a punto. E veñen pola tortilla recién feita que ten o seu éxito. Bueno, un centro comercial Bergantiños que alberga diferentes negocios de toda índole, tamén hai Justines, un centro comercial pois moi con moita clientela e con moito visitante, non? Sí, no verán movese tamén un pouquiño de turista, despois pois aquí hai unha clientela un pouco de todas as edades, veñen pois hasta xente maior, é un ambiente tranquilo, entonces eso pois dá pé a que a xente pois se sinta cómoda, pode darle o periódico tranquilo. Las delicias, por certo, estamos no capítulo de Nadal, voume a apartar un pouquiño do plano para a xente que este vendo vídeo, pedazo, isto non é unha cesta, isto é un banco de Nadal, é o primeiro banco de Nadal. Xardín, sí, que de feito a xente quedase moi asombrada, non? Decían, o banco tamén, pensábamos que o tiñas aí. O banco vai no pack, non? Sí, vai no pack. E rellenámoslo, bueno, pues bastante pronto, a verdad. Entonces o sorteamos este viernes, xa non chegou a nada. Xa estamos ansiosos por saber quen é o gañador. Bueno. Este viernes saldrá. Eri, que agardas de 2025? Cal vai ser o plantexamento? No sé. Pois engadir quizás novos platos, mirar a ver como vai o que é a cociña, sí, os desayunos, que a xente, bueno, este contenta co que salga, satisfeita. Escoitar o cliente, ao fin. Sí, aí está. Pois, bueno, unha copa, unha primeira copa, sí, unha cerveciña, copas, uns viños que vexo por aí. Aí está, que poñemos pinchos, polas tardes e as mediodías. Un viñiño co seu pincho, pois o vermú sempre senta ben. Las delicias, nos aquí recomendamos sempre lugares especiais nas nosas redes sociais e a xente que nos este escoitando tamén, e hoxe se estades en Carballo, se pasades por Carballo, unha visita ao centro comercial Bergantiños, preguntades por Iris e o seu equipo e pois sentades a comer tranquilamente aquí nas delicias. Graciñas por atendernos e vou deixar que marches porque a pillamos a 1000 por hora. Graciñas, chao. Radio Líder hoxe en Carballo.